Laretar co Padre Patiño, tamén con Benedicta, pero agora imos escoitar os veciños dos Ángeles en Melide, moi afectados porque o cruceiro da Fonte Santa foi esnaquizado. Están convencidos de que non se trata dun accidente. Desgusto na parroquia de Santa María dos Ángeles en Melide pola súa Fonte Santa. Sí. Moito disgusto toda a parroquia. Eu cando o vin, chorei sola. É un santial de moitos anos, con moita devoción, con moita fe, aquí celebras a Pascua, e estas cousas, lógicamente, afectan. Para min, é a cruz como se morrer Jesucristo. Velo aí, tirado. Merche, ti que és a San Cristá, está a parroquia inteira apenada con este suceso? Moi apenada, porque esta era unha fonte que cree moita xente nela. Íbamos buscar auga, cando había os vermes, e botábamos a bendición, rezábamos un Padre Nuestro e desaparecían os vermes. O sea, que era boa para quitar os vermes das leiras? É increíble, pero eu digo xo porque a mí pasoume. Ti que crees que puido pasar? Foi un accidente? Foi vandalismo? Que pasou aquí? Foi accidente. Accidente non é nada, iso é predimitado totalmente. Se ides a mirar, saberedes o cepo que ten por abaixo, só non foi. A cepa que ten abaixo xa pesa máis que ele. Aí tivo que ser ou vandalismo ou para roubalo. Pero não levaram. Tiraram, romperam, destroçou tudo e quedamos sem o cruzeiro. Parece máis surdo, vamos, é unha cousa que non ten lógica nin ten nada. Teñen entrado na iglesia, sí, tamén entraron xa por varias veces, pero esta cousa de tirar isto así non. Agora para arreglar aquilo, não sei como vai ser. Hai tanto amor por esta fonte que hai veciños que din que se hai que apoiar económicamente o fan. Sí que dixeron. Ti se fai falta aportar económicamente axudarías? Non habría problema ningún. E, bueno, que se fan algo para que isto non volva a pasar, é do que se trata. Pues ben, escoitábamos os veciños desta parroquia en Melide, pois que están seriamente afectados. Estamos na mesa Laretar, co Padre Patiño, con Benedicta, con Manel Loureiro. Antes de nada, Patiño, unha vez máis falamos de un ataque vandálico, entendemos, ao noso patrimonio. Sí, suele pasar, nas miñas parroquias últimamente non teño problemas desas así, pero suele pasar que a veces fan botellós, en plan de coña, vamos a ver como destrozamos algunha cousa, algún coche tamén pega contra el e pasa olímpicamente e o deixa tirado, que moitas veces é máis que botan a culpa aos xóvenes e non é. En ese caso, ademais está ao lado dun lugar que é emblemático, que é a Fonte Santa, que é onde collían agua para bendicir os animais e toda unha serie de cousas. Entonces, non sei, non podemos ter un policía en cada cruceiro que temos. Eu intentei moitas veces limpiálo, pero o propio patrimonio, moitas veces non te deixa tampouco tocar nin facer nada. Non sei, Benedicta, se as igrexas, os templos que tedes onde vives, se sufriron estes actos vandálicos ou non? Non, que eu sepa, non. A miña tristeza é que están cerradas as iglesias. Claro. Non hai Porque xa non se dá veciños. misa na igrexa. Como? Xa non se dá misa na igrexa. Non hai veciños. Pero antes estaban abertas. Ai, sí, claro. Aberta todo o día. Hombre, como todo o día estarían abertas cando hai un acto determinado. Xa, porque agora, claro, non hai actos, non hai No, misa. pero aí o problema já non é que non haya cregos, ela está dicindo un problema de despoblación rural, Sí, que non hai completamente. veciños, claro. Entonces hai momentos que incluso os edificios, en este caso as iglesias, quedan completamente vacías, que non hai xente incluso ni para seguir adiante. Entonces, Bueno, o Padre Patiño sempre di que a igrexa non é edificio, sino as persoas. Eso sempre. A iglesia somos nós, e non hai que... Ojalá que houbera edificios preciosos, que son patrimonio, cuidado, pero que máis dá que teñas unha casa moi bonita se non hai familia, se non vive. Pois lamentamos estas imaxes non só polo dano patrimonio, senón tamén polo sentimento da xente. Están a ver como unha veciña decía que lle doe máis que ver a Jesucristo na cruz, ver o seu cruceiro ao lado desa Fonte Santa neste estado. Ben, empezamos a Laretar coa polémica xerada por unha turista en Fuengirola, en Málaga, que quedou atascada coa caravana